Viena é un museo arquitectónico ao aire libre. O barroco, o gótico e o modernismo conviven nas rúas nas que se contan máis de 150 palacios e 27 castelos. Cunha poboación de máis d'1,5 millón de persoas, a capital austríaca presuma ademais de cidade cosmopolita e sede de organizacións internacionais. Viena é tamén a cidade do vals, da torta de chocolate e dos antigos cafés. Hoxe en Galegos no Mundo visitamos Viena. Como podedes ver, as medidas de seguridade do cadro son impresionantes, non? É a única obra dentro do museo que ten un cristal blindado, que tampouco sae do museo. E que podemos ver todos os estados membros que forman parte da xencia, e toda esta organización, de alguma maneira, creouse para utilizar con fines pacíficos a enerxía atómica e nuclear. Dende aquí, dende o balcón da Biblioteca Nacional, foi cando no 38, na visita que fixo Hitler, vese toda a praza chea de xente. Aquí vemos os restos dos destrozos que se fixeron isto dos anos 30, na noite dos Cristaletos, porque os nazis entraron na parte do cementerio xudeu e estiveron danando as tumbas e ainda se ven restos hoxe en día. Estudou traducción e interpretación, pero a busca de novas experiencias levouna á Oficina de Turismo da Embaixada de España en Viena. Di que bota de menos Galicia cada día, pero non sabe o que lle deparará o futuro. Hola. Hola, buenas tardes. Son Rosalía, son natural da Coruña, levo casi 4 anos aquí en Viena. E como vedes, agora salimos de traballar, son as 2 da tarde, e imos a tomar un pequeno tentempié porque a verdad que temos un pouco de fame, non? Un cafetiño cun postre típico vienés. Traballo na Oficina Española de Turismo, que pertencemos á Embaixada de España. Nos encargamos de promocionar España como destino turístico en 6 mercados diferentes. Non só en Austria, pero tamén en Rumanía, en Bulgaria, Eslovaquia, a República Checa, en Hungría. Son os mercados que cubrimos dende aquí. E hoxe, como é venres, saímos ás 2, pero normalmente saímos ás 5 da tarde. Xa estamos chegando. Como vedes, estamos no centro de Viena. Atrás temos a ópera. Agora vamos ao Café Mozart, que é un dos cafés máis típicos vieneses. Hai moitos cafés, a tradición do café, como xa vos dixen, é algo moi tradicional aquí, non? Venir pola tarde a tomar unha pequena tarta cun café. Este café do século XIX, inda que o reconstruíron en varias ocasións, responde ao que é o estilo típico dos cafés vieneses, non? O mobiliario moi antigo, as lámparas tamén moi tradicionais. Hallo. Grüß Sie, Dankeschön. Danke vielmals. Eine Melange-Milch bitte und 2 Stück Apfelstrudel bitte. Mit Vanillesoße oder? Ohne Vanillesoße bitte. É moi complicado o idioma. Acabas te acostumbrando, non é unha lingua fácil. O alemán é unha lingua difícil, pero como todo, non? Cando vives no país, cando practicas moito, cando a túa lingua de traballo tamén é o alemán, acabas aprendendo, non? Non queda outra. Nada, Felipe mío. Danke vielmals. Pois isto é o Apfelstrudel, que é un pastel de hojaldre con manzá, un pouco de canela tamén. Está moi bo.
Xa imos moito millor, A donde imos agora? Imos a dar un paseo cun carro de cabalos para ver a parte imperial da cidade, con todos os monumentos, un pouquiño de historia. E creo que o rapaz dos cabalos xa nos está esperando. Imos a... Imos. E chegamos tarde, aquí son moi puntuais, non? Sí, aquí a puntualidade é o primeiro que teñen en conta, non? Se di ás 3 da tarde, ás 3 de punto, cando soan as campás, xa están esperando, non? Non é o temperamento español de media hora máis tarde. Aquí eso, nada. Cruzcat. Xa encontramos o conductor. Que? Batasas. Agora estamos saindo do que era antiguamente a cidade, non? O sea, toda esta parte da cidade, a Ringstrassen, foi algo que construíron despois de abrir o centro histórico da cidade a mediados do século XIX. O sea, que todos estos edificios que vedes agora, esta parte imperial, é toda do século XIX, non? Este sería o Parlamento de Austria, o conductor tamén o explica, é a estatua de Atenea. É algo que eu non sabía, ¿no? Que di que todos os cabalos que están no Parlamento que simbolizan a liberdade de Austria. Estás aprendendo. Sempre se aprende algo novo, ¿no? Alégranse moito cando ven o sol, porque normalmente o inverno é unha época dura, ¿no? E como se dice en Viena, grau in grau, ¿no? Gris e gris. Gris pola mañá, gris pola noite. Years in the fourth floor, Ludwig van Beethoven. Nese edificio da esquina, no cuarto piso, viviu moitos anos Beethoven, músico. Este muro que vedes son os restos do que era antiguamente os que vos contei antes, o muro da cidade, ¿no? Porque todo o que está fora do distrito 1 ata mediados do século XIX non existía. E como son os austríacos? Son xente maravillosa, ¿no? Eu creo que se semea un pouco os galegos. Son xente un pouco desconfiada, como se suele dicir dos galegos. Xente que ao principio son un pouco desconfiados, pero que se realmente se abren, poden ser moi bons amigos. Eu teño moi bons amigos austríacos, a verdade é que son xente maravillosa. As costumbres son moi diferentes, non? Somos todos europeos, pero sí que hai costumbres diferentes. Por exemplo, a puntualidade, ¿no? Que vos comentaba antes do café, aquí son moi puntuales. Hai que chegar a unha hora, son tamén moi serios, non se toman as cousas tan a lexera como a veces nós, ¿no? Pero son boa xente. Bueno, xa chegamos ao Palacio do Belvedere, imos a entrar antes de que pechen. Aquí, como vedes, fai un pouquiño máis de calor, xa podemos sacar o abrigo. Estamos na parte de arriba do Belvedere, porque o Belvedere, como vedes, ten a parte de abaixo, a parte de arriba. A parte de abaixo que era a residencia do príncipe Eugenio de Saboya, e a parte de arriba que construína un pouco despois, no século XVIII, como a zona de reunións e de festas e todo eso, non? Bueno, o que sabedes, non? O Belvedere agora mesmo é un museo de obras de arte, entre elas, como vos comentede, de Gustav Klimt, o beso que é o que vamos ver agora mesmo. O sea que podedes ir comigo e agora xa podedes ver a obra que vos prometín de Gustav Klimt, o beso. A xente normalmente esperas unha obra pequena, pero como vedes, ten un tamaño considerable, non? Como podedes ver, as medidas de seguridade do cadro son impresionantes, non? É a única obra dentro do museo que ten un cristal blindado, que tampouco sae do museo, dende que se adquiriu en 1908, dende que o Belvedere adquiriu esta obra, non saí do palacio, non se prestou a ningunha outra exposición. Esta tamén é outra das obras máis importantes de Gustav Klimt, e Judith.
esta é a zona barroca do museo. O que vedes aquí é unha pequena exposición de bustos de Messerschmitt, bustos con diferentes expresións da cara, no? Da cara das persoas, pois triste, alegre. Hai diferentes teorías de por que Messerschmitt decidiu facer algo deste tipo. Alguns din que estaba un pouco tolo e que veía fantasmas pola noite, no? Os espíritos que veía era o que reflexaban nestas obras. Pero bueno, a verdade é que son moi realistas, no? Vayámonos nada. Aproveitando que a xente do Belvedere é tan amable con nós e ábrenos as portas do balcón, imos a sair para ver un pouco dos xardíns antes de abandonar o palacio. E a verdade é que a vista non está mal, non? Daqui podemos ver incluso a Catedral de San Esteban al ao fondo e a montaña que tedes xusto enfrente, pois é o Kahlenberg, que é unha parte onde hai unhas vistas tamén fantásticas da cidade. Beber algo. Vamos para dentro. Canto tempo tes pensado quedar por aquí? Oi, ainda non o pensei, a verdade. Eu estou aberta a todas as posibilidades, o que Deus queira. Pero botas moito de menos Galicia ou non? Por suposto, sempre, cada día, cada minuto. Galicia, a miña familia, a miña xente, os meus amigos, todo en xeral, non? Pero non descarto ninguna posibilidade, como eu sempre digo, non? Chegou o momento da despedida. Aproveito para mandarlle un bico moi forte a miña familia, a todos os meus amigos e, por suposto, a todos os galegos que ven o programa. Galegos no mundo, en Viena. Gracias por todo. Espero volveros a ver por Viena, Ciquiño. Mandou o currículo a ONU porque quería vivir en Viena e chamárona. Hoxe está Ourensá vai nos facer de guía pola Axencia Internacional da Enerxía Atómica das Nacións Unidas. Hola. Hola, boas tardes. Eu son Belén, son de Ourense e traballo nas Nacións Unidas en Viena. Antes traballaba en UNIDO, que é a Axencia Especializada para o Desarrollo Industrial, e agora estou aquí no piso 22 na Axencia Internacional da Enerxía Atómica Nuclear. Se queredes, enseño vos onde traballo. Imos aló. Imos aló. Bueno, este é o edificio da Axencia, imos entrar. Bueno, agora topámonos no interior do edificio. A Axencia creouse no ano 1957, é un organismo vinculado ás Nacións Unidas, pero de alguma maneira independente. E aquí podemos ver todos os estados membros que forman parte da Axencia. E toda esta organización, de alguma maneira, creouse para utilizar con fines pacíficos a enerxía atómica e nuclear. Bueno, aquí comeza o edificio da Axencia. Mais ou menos traballan ao redor de 2.000 persoas, das cales 90 nacionalidades están representadas dos 153 países membros. Cabe destacar que no ano 2005 a Axencia recibiu o Premio Nobel da Paz cando Mohamed El Baradei era o actual director. Aquí podes ver as medallas que se obtiveron na Academia Soca e no outro lado podes ver o certificado. Ao longo de todo o edificio podemos atopar donacións dos Estados membros, como esta fonte polo 40 aniversario da Axencia por parte do Reino de Marrocos. Aquí disponemos de todo tipo de servicios, como podedes ver a oficina de correos, diversos bancos, axencia de viaxes, medical service, cursos de idiomas, restaurantes, cafeterías, todo tipo de facilidades. Menos dormir, podese facer de todo aquí. Podes ata cotillear aquí, non? Sí, xa ves, as revistas de cotilleo están aquí todos os días.
españolas, todo o que queiras. A donde imos agora? Bueno, esta é a miña oficina, onde pago a maior parte da miña vida, onde paso aquí todo o día prácticamente. Como vedes teño todo, o café, o té, chocolate moi importante e o aceite de oliva español. Bueno, como vedes tamén fago deporte, ás veces o que fago é poñeme a roupa deportiva e saio a correr polo Danubio, pego unha ducha e continuo traballando. As vistas son maravillosas, podes ver todo o que é o lado do Danubio, o distrito 22 de Viena, e a verdade é que hoxe temos sorte porque fai moi bo día. Belén, e ti a que te dedicas aquí exactamente? Bueno, sou enxeñeira química, teño especialidade en biotecnoloxía e aquí principalmente estou traballando con proxectos de seguridade alimentaria, mellora de cultivos, auga, principalmente en países africanos. Belén, a donde imos? Imos a ver as cabinas de traducción e interpretación. Bueno, esta é unha das tantas salas de conferencias para que dispón o edificio M. E agora encontramos un dos postos dos que se utilizan para a traducción simultánea. Concretamente esta é para inglés, pero cada unha das salas a continuación son para diferentes idiomas. Belén, cantas linguas hai que saber para traballar aquí? Bueno, as linguas de traballo son dúas, son o inglés e o francés, pero en realidade a ONU ten 6 idiomas oficiales, son o ruso, o árabe, o chino, o francés, inglés ou español. Bueno, xa rematei de traballar, xa me puse en cómoda e agora vamos a dar un paseo polo Danubio. Como funciona aquí o transporte público? Moi ben, a verdade é que toda a xente móvese en metro, tranvía, e moitos deles en bicicleta. Xa é o Danubio, non? Sí, isto é a illa do Danubio, Donauinsel. É unha illa que se creou de forma artificial, un pouco para controlar as crecidas do río, e agora, de alguma maneira, sirve de zona de ocio para todos os vieneses. Sobre todo no verán, claro. Sí, sobre todo no verán. Pódese practicar vela e todo tipo de actividades. E ven a xente aquí a tomar o sol? Sí, aquí a xente, cando cae un raíño de sol, se hace pouco bikini. E ti probaches? Non. No, aquí a auga está un pouco sucia, non me atrevín todavía. E que tal os austríacos? Como gozan eles do seu tempo libre? Bueno, os austríacos son un pouco aburridos, a verdade. Pero, bueno, fan sobre todo moito deporte. As montañas, bicicleta, deportes de inverno como esquí e todo eso. Pero, en xeral, non saen moito de festa. Gústalles o mundo latino, non? Sí, ás veces algúns deles sí, gustalle moito os bares de salsa, merengue, bachata e todo iso. De feito, no centro podes encontrar algunhas discotecas, solamente de música latina. Polo de agora, o futuro inmediato por aquí. Sí, de momento sí, estaremos por aquí. Onde teño un poquinho de morriña, ás veces, pero ata que o país non se recupere un poquinho toda esta crise económica, non voltarei. Este país está ben para moitas cousas. Este país está moi ben en moitas cousas. O sistema económico, o sistema social... hai moita máis conciencia social. Por aquí pagase unhas tasas de imposto bastante elevadas, alrededor do 40-45% do que se gaña. Entón, a xente está moito máis concienciada, en xeral con todo, con transporte público, coa recollida de basuras, as infraestructuras que teñen a cidade, con todo en xeral. Nada que ver cos españoles, logo. No, somos un poquinho desastre en ese sentido. Ten cousas boas, pero supoño que tamén algunha mala. Sí, bueno, ao principio sempre se costa adaptar un pouquiño, sobre todo que son as horas de luz. Aquí vimos comendo entre as 12 e 12 e media, e ceando sobre as 6 e media, 7 da tarde. Entón, eso costa un pouquiño adaptarse. Xa estamos no outro lado do Danubio. Sí, xa estamos na outra beira e agora imos cara ao centro da cidade, pero antes de que vos marchedes temos que facer unha cousa todavía. Bueno, prometido e débeda, non podes marchar de Viena sen probar unhas
das salchichas coa salsa de curry, tan típicas que todo o mundo toma pola rúa. Zweimal Hüt mit Currysoße, bitte? Currysoße. Ja. Que foi o que pediches? Unha salchicha cunha salsa de mostaza e curry, que é a típica. Belén, chega o momento de despedirse. Pois sí, mando un saudiño a toda a miña xente que está no Atlántico, a miña familia e as miñas aboas. Un beso para todos, vémonos pronto. Con 19 anos fixo as maletas para estudar violín na Cidade da Música e diso hai xa 5 anos. Noelia e o seu mozo galego-cubano son os mellores guías para coñecer os grandes teatros vieneses da música. Hola, que tal? Son Noelia, son de Tui, levo aquí 4 anos vivindo en Viena. E, bueno, o que temos aquí detrás é a Universidade da Música, onde eu estudio violín. E, bueno, agora quería mostraros, xunto co meu mozo, un pouco a cidade de Viena, que é o Centro Cultural da Música. Ele é Armando, tamén violinista. Hola. Bueno, tamén vivo aquí para estudiar música. E, bueno, se queredes, vámonos agora a dar un paseo. O teu mozo ten tamén algo de galego, non? Sí, algo de galego. Eu falo galego. Eu nací en Cuba, pero cando tiña 12 anos, pois fun con a miña familia a Galicia, a Vigo, e ali vivín dende os 12 anos ata os 24 que vin para Viena. Estudiei no Conservatorio de Vigo, no Conservatorio daquela de Santiago de Compostela, no Conservatorio Superior, e esa é a historia. Aquí detrás noso temos o que é o Concerthaus, que é unha sala de concertos de Viena moi famosa. E unha anécdota que se pode contar de Concerthaus para min foi que vin a ver un dos mellores violinistas do mundo, que se chama Zimmermann, e que tocou tamén un dos concertos máis difíciles para violín, que é o concerto de Beethoven. Pois agora vamos a mostrarvos o que é o Musikverein, que é outra sala de concertos moi famosa en Viena, e precisamente onde se fai o concerto de Ano Novo, que se retransmite a todo o mundo. É unha sala increíble. Debe de ser o concerto que máis xente ve do mundo, sempre. Sí, creo que 100 e pico, 200 países retransmite ese concerto en directo. E, bueno, aquí temos xa a fachada do edificio, que é moi bonita. Este é o vosso soño? Home, sí, a verdade é que sí. O que pasa é que, bueno, como sabemos decir, é máis fácil que terminemos tocando aquí que asistir como público no concerto de Ano Novo, pero bueno. E por que decides que é máis fácil asistir como intérprete que como público? É un proceso moi complicado, tens que mandar moitas cartas, e faise unha selección, é como que te toque a lotería ou algo así. Aparte, normalmente só invitan a personalidades e xente así importante. Agora estamos en Karlsplatz, unha estación de metro, que estamos yendo hacia a Ópera de Viena. E, bueno, antes quería mostraros o que é a ópera, o sea, o baño da ópera. Aquí sona todo o tempo o Danubio Azul de Strauss. Claro, vas ao baño e o que escoitas. E, bueno, polo menos antes de irme de Viena terei que vir aquí un día. Pois agora mesmo estamos na Ópera de Viena e esta é a Karajanplatz. Como vedes, é un edificio impresionante. Bueno, a xente que temos detrás nos é disfrazada de Mozart e da época. Son xente que venden as entradas para a ópera, para o Concerthaus, o Musikverein. E, bueno, son concertos que se fan para, máis que nada, para os turistas. Unha orquesta disfrazada da época e que tocan, pois, digamos, os hits da época. O máis coñecido da música clásica. E por que temos aí ao fondo unha pantalla? Pois porque aquí, no verán, pero sobre todo cando fai bo tempo, pois poñen ao mesmo tempo a ópera que se reproduce dentro, a reproducen fora, para que a xente da pé poda vela e disfrutala. Pásase ben, porque podes falar, comentar e... Polo de agora toca quedar aquí uns aniños máis, non? Pois sí, de momento 4 ou 5 anos máis para terminar os meus estudios
E despois xa veremos se encontro traballo aquí ou en Galicia, todo depende de como se dé a situación. Eu quedo con ela. E que é o que máis votades de menos de Galicia? Pois a familia, sobre todo. A familia, os amigos... O pulpo. O pulpo. O marisco. Sí, o marisco, o peixe, que aquí non hai. Para non ser como unha cousa fundamental da nosa dieta, pero bueno, hai que adaptarse. Bueno, pois chegamos ao Hotel Sacher. É un dos hotéis máis famosos de Viena. Hospedanse personalidades da política, da cultura, primeiros ministros de países, personalidades do mundo da música, da cultura. Por aquí, pois, como vedes, estamos rodeados de personalidades. Tanto, por exemplo, temos aquí a José Carreras. Por ali está Herbert von Karajan. E, bueno, se queredes, pasamos a tomar un pedazo de tarta. Hoxe esta tarta é un símbolo. Sí, hoxe esta tarta é un icono, un símbolo da cidade de Viena. A tarta que venden no Hotel Sacher chámase Original Sacher Torte. Imos probala, non? Sí, a ver que tal está. Está buenísima. Pois xa chegamos ao final do noso recorrido. Atopamos agora na Catedral de San Esteban. É unha anécdota desta catedral é que aquí foi onde casou Mozart coa súa muller, e tamén que é o centro neurálxico da cidade, onde se reúnense xente xove, e logo van tomar un café ou unha cerveza. Bueno, antes de despedirnos, quería recomendarvos que miredes a cidade de noite, que é moi bonita. Un bico a familia e a todos os amigos por alá por Galicia. Mico, ata a próxima. Ata a próxima. Eurídice coñeceu o seu mozo austríaco en Granada e buscou o xeito de vivir con el a Viena. Traballa nunha organización contra a trata de persoas e está namorada da cidade austríaca. Hola. Hola. Hola, chámome Eurídice, son de Santiago de Compostela e estou en Viena vivendo dende fai 2 anos. E traballo aquí na Organización Internacional para as Migración. Se queredes vir? Vos ensinar o meu despacho e, pois, explicaros un pouco que facemos aquí. Traballan unhas 30 persoas, 30, 35, porque temos tamén algúns becarios. Esta é a miña oficina, a miña mesa. E a organización é unha organización intergubernamental. Nos temos 127 estados membros da organización. Traballamos en diferentes temas no ámbito das migracións. O meu departamento encárgase dos temas da loita contra a trata de persoas. Facemos diferentes cousas, por exemplo, investigación, campañas de sensibilización con escolas. E ti como viñenches parar a Viena? Pois todo comenzou cando fixen un Erasmus. Eu estive estudando políticas en Santiago, pero no 3º ano fuxen de Erasmus a Francia e a partir dali dixen que gustábame o mundo internacional e gustaríame traballar fora. Viñen a Viena porque coñecín o meu mozo que podemos coñecer pola tarde e noite para cenar. Ele é de Viena. Así que en realidad estás aquí un pouco polo amor, un pouco polo amor ao traballo. Amor en todos os sentidos, amor ao traballo, o meu mozo, tamén para coñecer, porque ao final Viena tamén é unha cidade moi internacional que oferta moitas posibilidades de traballo. Xa vichedes o meu traballo e agora vamos ver unhas partes de Viena que son as miñas favoritas. Jeder hat einen anderen Schmäh. Einer kommt mit L'amour.
anderen Schmäh. Einer kommt mit der Gewalt, der Schmäh lässt mich kalt, wenn man die Gewalt halt nicht gefällt. Pois agora imos entrar no Burgarten. O Burgarten quere dicir o Xardín do Burgo. É un dos xardíns que está dentro do Ring. O Ring é o anelo que recorre o centro da cidade, o primeiro distrito. Dentro do primeiro distrito está o xardín este e tamén o Palacio Imperial. E aquí esta parte alberga a Biblioteca Nacional de Viena. Se queredes podemos vir por aquí, que é onde está unha das famosas esculturas de Mozart, que aínda que non naceu en Viena, como sabedes, naceu en Salzburgo, estivo moitos anos vivindo en Viena e moitas veces tamén, como está moi preto do traballo, pois vimos aquí cos colegas a facer un picnic a mediodía. Pois ao outro lado do parque temos aquí un restaurante que chamase Palmenhaus, que é a Casa das Palmeras. Está dentro e está todo cheo de palmeras, é como un invernadeiro. E ao outro lado está a Casa das Mariposas. En verán ten unha terraza que está bastante ben e despois tamén, por exemplo, para días especiais. Nos o ano pasado celebramos aquí a noite de fin de ano e no restaurante estivemos aquí na terraza, poñen antorchas e podese bailar, estivemos bailando vals e aparte tamén en Viena a noite de fin de ano teñen todos os fogos artificiais. Agora estamos no interior do Hofburg. O Hofburg é o Palacio Imperial, que ten diferentes estancias a parte onde reside o presidente da República Austríaca. E podemos pasar ao outro lado do Hofburg baixo a porta dos suizos. O pasado imperial aquí é algo bastante obvio, non? Sí, o Imperio Austrohúngaro con sede en Viena tivo bastante poder ata os principios da Primeira Guerra Mundial. Ata entonces, a partir da Primeira Guerra Mundial, Austria convertirse nunha república e por iso agora todos os edificios do Palacio Imperial pois son parte museo, parte onde vive o presidente da República. Fóronse construindo a diferentes momentos da época imperial. Agora seguimos estando no parte do Palacio Imperial. Aquí é o Museo de Sisi, onde poden visitarse os apartamentos imperiais. Tamén hai un museo dedicado a Sisi, emperatriz e muller de Franz Joseph, que como morreu en circunstancias bastante tráxicas, asesinada por un anarquista italiano, a partir de entón convertiuse nun mito. No outro lado do Hofburg está a Escuela Española de Equitación, onde hai espectáculos, poden verse normalmente os fines de semana. É bastante tamén coñecida pos cabalos. Seguimos no recinto do Hofburg, esta é a entrada principal da Biblioteca Nacional. Estamos agora na coñecida Praza dos Heroes. Dende aquí, dende o balcón da Biblioteca Nacional, foi cando no 38, coa anexión, co Anschluss entre Alemania e Austria, Austria anexionouse a Alemanha, e na visita que fixo Hitler, vese toda a praza chea de xente. Esta é a Rúa das Sete Estrelas, é unha das miñas favoritas e ás veces despois do traballo vimos aquí a tomar unhas cervezas. Tamén os fins de semana podemos vir, hai varias galerías de arte e tamén teñen varias tendas de arte modernista ou Jugendstil, que é bastante coñecido de Viena. Agora vou marchar ao traballo, vémonos pola tarde e vou coller unha das bicicletas públicas que hai en Viena, que é moi práctico porque hai en varios puntos da cidade e moi barato, porque a primeira hora coa tarxeta do banco non custa nada. Hola! Que ben que chegachedes, estábamos xusto preparando para a cea. Vir que, mentras tanto, presento vos ao meu mozo. Aquí vivimos dende hai 2 anos, dende que comezamos a vivir aquí os dous xuntos en Viena. Hola, que tal? Hola. Chámome Alex. Hola, Alex. Pero ti falas moi ben galego. Un pouco. Fixeches de profesora, non? Sí, moito. Non, pero esa falaba. Non galego, pero castelán falaba xa perfectamente porque estivo un ano vivendo na Argentina.
E despois, cando nos coñecemos en Granada tamén. Facendo un Erasmus en Granada. Sí, e ali xa coñecémonos. Dende aí, pois, estamos vivendo aquí en Viena tamén. Euridice, como son os rapaces austríacos? Pois, que vou dicir? Pois moi ben, tampouco coñecín tantos. Non moi ben, sí. As mozas galegas son estupendas. Bo, una. Estamos a preparar unha merluza a la galega que temos aquí. Bom, merluza é un pouco difícil aquí en Viena topar pescado fresco. É bastante imposible. Solamente hai pescado de lago ou pescado de río. Estamos aquí con unhas pataquiñas con unha sagertorta de postre, pero que vamos a preparar todavía. E que tal a morriña? Bueno, un pouco difícil, sobre todo boto de menos bastante aos meus pais, a miña irmá, as miñas amigas, pero a comida tamén bastante, pero gracias a que teño a miña nai que mándame sempre paquetes e a miñas amigas tamén, pois vou un pouco sobrelevando ata Nadal ou ata verán, ata o apóstolo, máis ou menos cando volto sempre a Galiza. A última vez mandaronme un paquete cun kit antimorriña no que incluíron pois colacao, algunhas latiñas con pulpo, con chocolate, xamón, bastante tamén, cousas así que gústame que aquí non é posible atopar. Agora imos cear unhas especialidades galaico-austríacas que preparamos. Tenemos sopa de calabaza, que es muy típica de la época, y con el aceite de calabaza típico de la zona del sur de Estiria y con un vino del Danubio, todo así austríaco. E despois temos a merluza galega, para rematar temos unha sagertorta, a típica tarta de chocolate austríaca, e imos acompañarla con un licor café. E canto tempo tendes pensado quedar por aquí? Pois non sabemos, depende de las posibilidades del trabajo. Depende si seguimos tendo traballo, si apetecenos ir quizás voltar a España ou outros países. Nos gustaría volver a vivir en España en algún día, eso está claro. Pois chega o momento da despedida. Moitas grazas pola visita. Saúdos. Prost. Chao. O que máis lle gusta de Viena está fora do circuito turístico e asegura que é a cidade na que quere vivir. Este enxeñeiro industrial atopou traballo en Austria e non pensa marchar de aquí polo de agora. Hola. Son Guillermo, de Vigo. Veño de Vigo e vou vos ensinar a este cemiterio. Levo aquí 2 anos en Viena. Agora mesmo estou traballando xa como enxeñeiro industrial e antes vin estudiar. Quería ensinarvos este cementerio, que é un dos máis grandes de Europa. A verdade é que este cementerio é moi grande, é máis grande que o centro da cidade, é o segundo máis grande de Europa en superficie e o primeiro en xente descansando. Vese que hai coches que circulan por dentro do cemiterio, hai unha liña de autobuses tamén que circula. Tamén o que fixeron para popularizar este cemiterio cando o abriron no século XIX foi traer xente famosa aquí, porque como en todas partes onde están os famosos gusta a xente acudir. Entón, moveron tumbas de músicos, de xente importante, de presidentes de Estado, para que estiveran de aquí e que a xente empezara a vir. Aquí vemos os restos dos destrozos que se fixeron, isto é dos anos 30, na noite dos Cristaletos, porque os nazis entraron na parte do cemiterio xudeu e estiveron danando as tumbas e ainda se ven restos hoxe en día, ainda non están restauradas. Se poden topar, por exemplo, aquí tumbas rotas, e hai noutros sitios en que hai marcas de bala, e vese tamén unha parte da historia moi importante no que se violou ata as tumbas da xente que está descansando, o máis sagrado. Vamos ver agora ao mercado da cidade, o Nasmar, que chamase literalmente o mercado das golosinas. É o sitio onde se poden topar de todo, dende polvo, aceitunas, pipas,
comida, fruta de todas las nacionalidades. Mehr zum Wein gearbeitet, nicht zum Sturm. Diese Woche ist Schluss. Ok. Estános a contar que esta bebida, que é un vino a medio fermentar, que só se pode mercar entre o final de agosto ata mitade de novembro. Este o toxo, o vermello, o Sturm de unha región en concreto, de Estiria, é como o albariño dos Sturms, é o mellor Sturm que podes topar. Aquí non dicimos saúde cando bebemos Sturm. En Austria din bo proveito porque é como unha comida máis que unha bebida, é unha mezcla das dúas e por iso a tradición é dicir bo proveito. Bo proveito. Bo proveito. Pois, se queredes, agora, despois de probar algo de comer, imos ao mercado de segunda mano a ver se topamos alguna ganga por aí. Por aquí venden de todo, non? Sí, aquí podemos topar calquera cousa, chaves, colares, panos... A cuestión é que aquí calquera pode chegar, ti podes mercar unha licencia, dante un espazo, esa licencia costa 35 euros por un día, podes chegar dende primeira da mañá e pasar todo o día para vender o que ti queiras, os prezos que ti queiras. Meine Tante wohnt im russischen Reich. An Macht kommt keine Fürstin ihr gleich. Aquí chegamos a dos edificios de Otto Wagner, un arquitecto moi importante austriaco dos finais do século XIX, que dalle moitísima importancia a decoración, é de estilo, aquí chamanlle Jugendstil, Art Nouveau, modernismo. Imos visitar unha cousa que non destaca pola súa beleza, é unha torre de tamaño de un edificio de 10 plantas, que era de defensa antiaérea dos tempos da Segunda Guerra Mundial, usaban os nazis para loitar contra os aliados, contra a aviación aliada. Así que imos para lá. Non é precisamente o sitio máis bonito, non? Non, isto non é moi bonito. Puro cemento armado, no alto onde están os círculos estaba na artillería, que disparaban contra a aviación para defenderse da cidade, tamén se usaba isto como búnker, e agora mesmo o adaptaron, é o acuario da cidade. Así que, polo menos, agora é algo máis positivo. Despois de ver o búnker, imos ver algo con un pouco máis de cor, imos ás casas dun arquitecto vienés que é como equivalente ao Gaudí austríaco. Todas estas vivendas, inda que vemos que podería ser carísimo vivir nelas, son vivendas de protección oficial, son vivendas que construídas polo Concello de Viena para xente que as necesita. Pois agora imos chegar á segunda casa de Wunderwasser, deste arquitecto. O nome significa 100 augas. Esta casa, o bo que ten é que se pode visitar por dentro. Non son vivendas como a anterior, que non se pode visitar. Nesta temos o museo del, porque tamén é artista e pintor. Podemos entrar dentro, entón, por aquí. Agora imos vendo as diferentes mármoles que foi utilizando, imos pasando para a terraza. Vemos como existe toda a vegetación que vai utilizando, como ten ese criterio de esa idea ecolóxica. Vemos tamén todas as formas que utiliza, como as fiestras sempre aparecen, esas fiestras que sempre teñen tamaños distintos. Este chan que é sempre curvo e vais adaptando. Despois de facer este pequeno recorrido turístico, ensino vos a miña casa e tomamos algo tranquilamente ali dende a miña terraza, que ten unhas vistas fabulosas. Pois nada, agora imos entrar para casa. A porta está aberta, non hai problema ningún. Aquí onde teño os contenedores de basura sempre os teñen un pouco agochados á rúa para que non se vexan tanto. Pois agora imos entrar. Aló. Aló. Este é o meu compañeiro de piso, Valdemar, que fixo Erasmus en Barcelona e leva aquí tamén moi pouco tempo, de Stuttgart, é alemán. Hablas español, logo? Sí. Un pouco. Polo de agora de volver, nada, penso. Non, por agora acabo de chegar a esta casa e que xa vedes que é moi acolledora, entón imos quedar un tempo, tamén acabo de empezar no traballo, así que polo de agora imos quedarnos un tempo por aquí, gañar experiencia, ver como vai as cousas. De marchar non hai tanto tempo, pero de voltar a Galicia sempre hai a posibilidade, así que... Botas moitas cousas de menos, Dalí. Sí, sí que boto moitas cousas de menos, boto o mar, este verano ademais non estive alá, sí que boto moitas cousas de menos, pero se estivera en Galicia, se estivera en Vigo, tamén botaría moitas cousas de menos que teño aquí. Ben, pois se queredes, agora subimos un momento para a terraza e nos aplicamos un pouco porque vai frío.
esta terraza da miña casa que a verdade que me encanta, ten un sol fabuloso e sempre que está bo tempo gústame pasar aquí un pouco de tempo, ler tranquilamente e nada, simplemente quero despedirme de aquí, espero que vos guste bien a tanto como a min e mandarlle un bico a toda a xente que quero e que me quere. Hasta logo. Perfecciona o seu alemán traballando para unha familia austriaca. Lucía goza desta etapa da súa formación en Viena cun internacional grupo de amigos. Hola! Bueno, eu son Lucía, e son de Vigo. E levo un ano aquí traballando cunha familia. Entón, imos ver, se queredes, o parque máis famoso de Viena, o Prater. Lucía, por que coñecido este parque de atraccións? Pois este parque é o máis antigo do mundo. De feito, esta noria é a máis antiga do mundo, que se construíu polo 50 aniversario da subida ao trono do emperador Xosé II, que foi o que fixo que este parque estivese aberto á xente. Porque antes era un coto de caza, e nada, agora quedei aí cuns amigos para gozar do parque de atracción. Estes son Lucas de Asturias. Hola. Eri de Xapón. Hola. Frida. Podemos entrar por aí? A entrada principal. Lucía, ti como viñeches parar aquí? De repente. Nada, acabei a carreira de traducción e interpretación. Estudei alemán, galego, español e inglés. Decidí vir de au pair un ano para traballar cunha familia, aprender como viven e máis a lingua. Despois, en outubro, xa acabei de traballar ali. Agora estou traballando como profesora. E nada, a ver, non sei nin canto tempo quedo aquí, nin nada, pero gústame isto. Así que por min quedaría máis tempo. E os nenos austríacos son como os españois? Igual, fan as mesmas falcatruadas e demais, pero coa licen de que falan outro idioma. Entonces, ás veces metíanse comigo. Ao principio dicíanme: pero fala alemán connosco, eu xa estou falando alemán. Iso non é alemán, esa cousa que falas non é alemán. A media soe ser de 3 fillos por familia, 3 ou 4. A cousa que teñe unha axuda por neno sobre 250 euros ou así, ata alrededor dos 20 anos reciben, así que eu penso que iso ten algo que ver. Por aquí. In der großen Stadt. Es war in Wien, wo alles tat. Hatte Schulden, doch ihn liebten alle Frauen und jede rief. Er war ein Superstar, war populär. War so exaltiert, because hatte viel. War ein Virtuose, war ein Rocky Doll. Und alles rief: Come on, rock me, Amadeus. Amadeus, Amadeus. Amadeus, Amadeus, Amadeus. Amadeus, Amadeus, Amadeus. Oh, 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 Amadeus. Oh, come on, rock me, Amadeus. Amadeus, Amadeus. Amadeus, Amadeus, Amadeus. Amadeus, Amadeus, Amadeus. Oh, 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 Amadeus. Oh, come on, rock me, Amadeus. Estivo ben, foi divertido, ainda que agora está todo a volta. Teño aquí a comida, pero moi ben, moi ben. Imos xa con algo máis relaxado, non? Sí, despois das emocións fortes, agora toca algo máis tranquiliño. E a ver a cidade, dende a Noria, dende aí arriba. Vamos.
Bueno, xa chego por hoxe de parque e vos a casa a descansar. Pois xa chegamos, vinte, que mola ensino. Lucía, sempre son os pisos así de multiculturais? Sí, a verdade é que sí, pola xente que coñezo, comparte moita xente de diferentes países. Aquí, por exemplo, vive unha rapaza de Alemanha, e neste cuarto vivía outra que estaba estudando aquí e que agora está en África. Temos visita de outros países. É un xeito mellor de botar menos de menos a xente da casa, non? Sí, a verdade é que sí, porque aquí entre amigos atopaste ben. É moi ben. Moitas gracias por vir. Espero que vos gustase Viena. E alá onde vaya, estades invitados. Hasta logo. Adeus. Galegos vivendo. Galego No mundo. no mundo. Galegos no mundo. Benvidos a Viena.